Pois, hola a todas, hola a todos, moi boa tarde. Imos principiar cos relatorios desta segunda quenda e imos saludar en primeiro lugar a Álvaro Barros, investigador do Grupo de Investigación de Ecoloxía Animal da Universidade de Vigo, que nos vai falar sobre a gaivota patia amarela e os problemas que as poblacións desta especie están a experimentar nos últimos anos. Moi boas tardes, Álvaro. Hola, Para os que non coñezades Álvaro Barros, Álvaro é licenciado en Bioloxía pola Universidade de Santiago de Compostela e doutor en Bioloxía pola Universidade de Vigo. A súa tese doctoral versou sobre os problemas de conservación do corvo mariño cristado no noroeste da Península Ibérica. Álvaro traballa en Bioloxía da conservación das aves mariñas e ten unha longa experiencia no censo e determinación de parámetros reproductores de todas as especies de aves mariñas nidificantes en Galicia, así como de outras aves acuáticas, contando, a súa vez, cunha dilatada experiencia en censos de aves acuáticas invernantes e de aves mariñas en alta mar. Actualmente, Álvaro traballa na mitigación da mortalidade accidental de aves mariñas por mor das artes de pesca en Galicia. Pois nada, Álvaro, tes a palabra a ver que nos contas. Moi ben, moitas gracias. Moi ben. Bueno, boas tardes a todas e todos. Antes de nada, dar as gracias á Sociedade Galega de Historia Natural por convidarme a participar nestas quintas xornadas galegas de Patrimonio Natural e Biodiversidade. Agradecer que, aínda nestes tempos tan convulsos que estemos a vivir, pois existan asociacións ganas e a forza de realizar este tipo de cousas que, en un caso, deben quedar suspendidas, non? Nos tempos nos que estamos. Dito isto, o título da miña charla é a patia amarela en Galicia, praga ou especie ameazada. Por erro meu, creo que en algunha dos cartaces de publicidade que se foron colgando nas redes xa contestei esta pregunta, non? E o título, digamos, a frase de presentación era que a gaivota patia amarela pois era unha especie ameazada en Galicia. Ameazada, vamos ver cales son os procesos que a levan a estar nesta situación. Como introducción, para aqueles que non coñezades moi ben a especie, hai que dicir que das 56 especies de gaivotas que existen no mundo, en Galicia temos representadas unha boa porcentaxe. Temos poboacións de algunhas especies temos poboacións reproductoras, como é a gaivota escura, a que se suman individuos invernantes nos pasos migratorios. Temos outra pequena poboación reproductora dunha especie de gaivota que cría en Galicia desde hai poucos anos, que é o gaivotón. Temos poboacións moi importantes de outra especie invernante, que é a gaivota chorona. Tamén unha poboación pequena, pero regular, de gaivota arxentea do norte de Europa, tamén de gaivota cana. Temos unha poboación increscendo de gaivota cabecinegra, tamén de gaivota triátila, que é unha gaivota que até hai poucos anos criaba en Galicia, pero agora só a temos no inverno, fundamentalmente. Temos presencia de outra especie de gaivota, a gaivota de Sabine, durante os pasos migratorios, así como poboacións xa menores de especies máis raras, como son o gaivotón hiperbóreo, a gaivota anana, ou, por suposto, especies consideradas raras ou accidentais en territorio galego, como é unha gaivota de Bonaparte, creo que neste caso. Bueno, todas estas especies de gaivotas están presentes no noso país, pero, fundamentalmente, as poboacións de gaivotas son dominadas pola gaivota patia amarela. É a especie con maior como reproductora e con maior presencia tamén na época da invernada. É a especie de gaivota que todos e todas coñecemos das vilas mariñeiras e das zonas do mar e incluso nos últimos anos tamén de algunhas vilas no interior de Galicia. Por lo tanto, esta é a protagonista da nosa charla. A gaivota patia amarela é unha especie que se distribúe polo sur de Europa, sudoeste europeo e o norte de África. Ten unha poboación estimada para Europa entre 430.000 e 550.000 parellas e presenta un estado de conservación favorable. A nivel global, é unha especie que se considera que está aumentando, polo tanto, nos criterios de conservación da Unión Internacional para a Conservación da Natureza está catalogada como de preocupación menor. Non está catalogada como ameazada nin no catálogo español, nin no catálogo galego de especies ameazadas, e en Galicia, curiosamente, é unha especie cinexética, non? Ainda que pode chamar a atención
non é frecuente ver a cazadores cazando gaivotas, pero a día de hoxe é unha especie cinexética que fora da época de cría e fora das zonas protegidas, se queren, os cazadores poden a cazar. Podemos pensar, bueno, esta poboación da que falamos, números redondos, digamos, de 500.000 parellas, é unha poboación moi grande para esta especie ou non, ou é unha poboación pequena? Bueno, pois como bo galego, hai que dicir que depende con que a comparemos, non? Podemos comparar a poboación de gaivota patia amarela, dese medio millón, con outras especies que gozan de maior simpatía polo público xeral, non? Como son, pois, por exemplo, o mascato atlántico, do cal temos en Europa 700.000 parellas, de unha especie máis abundante que a gaivota patia amarela. Ou o arao común, con 2,5-3 millóns de parellas só en Europa, e o arao loro, unha especie moi querida por todo o público, non? Con cerca de 7 parellas en toda Europa. Sin amarela, que nos parece unha especie, bueno, pues moi común e moi presente en Galicia, con estas poboacións destas especies, vemos que realmente a poboación tampouco é tan grande. Ben, é importante subliñar que a gaivota patia amarela forma parte dun gremio de gaivotas cunha complicada clasificación taxonómica. Ao principio dos tempos, todas as gaivotas, tanto do norte como do sur de Europa, que eran de gran tamaño, con manto claro, formaban parte dunha única especie que era a gaivota arxentea. Sin embargo, a principios dos anos 90, gracias aos estudos moleculares, algúns autores empezaron a diferenciar esta especie de gaivota arxentea en dúas especies distintas. A gaivota arxentea quedaría para as especies do norte, para as gaivotas de Europa, que se caracterizaban, entre outras cousas, por as patas rosas, como podedes ver aquí, e a gaivota de patas amarelas sería outra especie, Larus cachinas, que sería a gaivota do sur de Europa e de África. Para complicar un pouco máis esta situación, a comezos dos 2000, tamén gracias a estudios moleculares, esta especie de gaivota de patas amarelas, Larus cachinas, dividiuse a súa vez noutras dúas especies. Larus cachinas quedaría para as poboacións orientais, xa limitando co oeste de Asia, mentres que a gaivota de patas amarelas, Michaelis, sería a que se distribuiría por estas zonas do sur de Europa e norte de África. E como os taxónomos nunca están contentos, dentro desta Michaelis distinguen na actualidade 3 subespecies confirmadas, que serían Michaelis michaelis para o Mediterráneo, África e oeste de Francia, Larus michaelis atlantis para os arquipélagos atlánticos, ou sexa, Canarias, Azores, Madeira, etc. Os Michaelis lusitanus as costas do Portugal continental, Galiza e Cantábrico. É a subespecie que temos presente nas nosas costas. Ben, todo este embrollo non é unha cuestión baladí, non? Xa que probablemente, polos estudios que se fixeron sobre o movimento das poboacións, probablemente non hai moito fluxo entre as distintas subespecies, están bastante ben xenéticamente. Se isto se confirma, poderíamos falar da subespecie Lusitanicus, que é a que temos en Galicia, como unha unidade de conservación de seo, xa que estaríamos a falar dunha poboación moito máis reducida desas 5.000 parellas que conforman a poboación de Larus michaelis. Non? Estaríamos falando dunha poboación moito máis reducida na que Galicia tería un papel de conservación prioritario. Vedes aquí neste mapa a franxa que está pintada en verde é a distribución desta subespecie, polo agora considerada subespecie que é a Lusitanicus, pero que, bueno, en base a función, vendo os estudios que se teñen realizado ata agora, os estudios moleculares, non é descartable que o día de mañá pois esta subespecie acade un rango taxonómico superior e aí Galicia sí que pasaría a ter unha importancia moi grande na conservación desta especie. Ben, en calquera caso, tanto se falamos de que Galicia conta co 70% da subespecie, que sería neste caso de que cando nos referimos a Lusitanicus, o 10% da especie Michaelis en conxunto, Galicia ten unha responsabilidade moi importante na súa conservación. Sin embargo, eu penso, non só eu, senón que, bueno, os ornitólogos, os investigadores temos
a sensación, non? A impresión de que é unha especie a que non lle damos importancia, nos os primeiros, pero tamén desde o punto de vista institucional e, desde logo, desde o punto de vista social, é unha especie, bueno, pois moi minusvalorada, ignorada e moitas veces despreciada incluso. Por que? Bueno, que lle achacamos a gaivota patea amarela? Bueno, achacámoslle que é unha especie porca, que se alimenta de lixo, e que ensucia, non? Ali onde vai, ensucia as cidades. É unha especie moi ruidosa, cría nas zonas urbanas, os niños acaban atascando os colectores de augas, cando están en época de cría, pois é un tormento, non? Vivir cerca destas aves. Son especies agresivas, rouban os bocadillos á entrada dos colexios, dos nenos, atacan as persoas que están nas terrazas, rouban gofos na Rúa Príncipe de Vigo, son ladróns, e son unhas asasinas, non? Unhas asasinas sin piedade, que cazan pombas e crías de parrulo que non teñen ninguna culpa. Ben, o que é o mesmo, a gaivota patea amarela parece ser a nós, e iso como especie, pois non o toleramos. Efectivamente, nós somos moi porcos e contaminamos todo o que temos ao redor, somos extremadamente ruidosos, sobre todo no medio natural, temos un carácter moi agresivo como especie e somos responsables de incontables asasinatos, non? E crueldades. E somos uns ladróns, unha especie ladroa, porque acabamos con todos os recursos disponibles sin importarnos o prexuizo que lle causamos a outras especies na nosa contorna, verdad? Acabamos con todos os recursos. Ben, hai que dicir que afastándonos un pouco dos prexuizos que podamos ter e sendo obxectivos, a gaivota amarela non é unha especie nin má nin boa, simplemente é adaptable, tanto é así que compite polos mesmos recursos. Que pasa? O que pasa é que nos molesta e por iso denostámola. E chamámoslle calificativos como que son as ratas do aire. Non? Eu, este tipo de calificativos que teño escuitado incluso dentro da miña profesión, non? A compañeros biólogos, despreciando esta especie, bueno, pois, eu creo que son, sinceramente, trascenden o rango da bioloxía e van máis pois, cara ao oído da psicoloxía ou da psiquiatría. Non? Un pouco, bueno, pois, habería que analizar psiquiátricamente de onde ven este noxo social cara a gaivota e cara a outras especies, como poden ser as ratas ou cascudas, que non son máis que especies moi exitosas a hora de ocupar os distintos nichos ecolóxicos que poden existir. Boa parte da culpa de que a sociedade vexa con malos ollos as gaivotas é debido a unha pequena parte da poboación que no ano 2009 non superaba o 5%, que ocupa áreas urbanas litorais. Son as gaivotas que viven e crían nas cidades e nas vilas costeiras. Sin embargo, esta situación é unha situación anómala e moi recente, porque tradicionalmente as gaivotas, a área de cría de ocupación da gaivota patea amarela era as dunas. Foi mal que as zonas acantiladas das illas e tamén nos edificios, que para as gaivotas non deixan de ser pois, un acantilado, verdade? De feito, si mergullamos un pouco nos datos históricos de poboación de gaivota patea amarela en Galicia, vemos que era unha poboación, era unha especie cunha poboación bastante confinada e bastante reducida até non hai demasiados anos. Non? Nas Illas Cíes, no ano 76, existían 4.200 pareas de gaivota patea amarela. Para as Illas Cíes, dada a súa topografía, é unha das seguramente sempre mantivo relativamente elevada desta especie, pero se imos a illas que estiveron máis traballadas cultivadas polo ser humano como nós, pois vemos que no ano 1977 só había 200 parellas, ademais estaban confinadas aos illotes máis inaccesibles do arquipélago. E na illa de Sálvora, por suposto, pasaba o mesmo, con tan só 100 parellas no ano 77. Nas Illas Sisargas temos unha evidencia, un caso similar, con escasamente 400 parellas no ano 1948, a pesar de que as Illas Sisargas pois, teñen lugares moi onde se poderían ocultar as gaivotas. Ben, realmente foi a
a protección das reproducción nos anos 80, fundamental o desenvolvemento industrial da pesca extractiva e da aparición de innumerables entulleiras de lixo urbano en toda a costa galega, cando a poboación de gaivota patia amarela medrou hasta un nivel máximo. Neste mapa, confeccionado con datos do ano 2009, vedes a distribución da poboación de gaivota patia amarela en Galicia. Vedes que se distribuía un pouco por toda a nosa xeografía do litoral, con dous núcleos principais máis importantes, que sería o conformado polas illas que agora forman o Parque Nacional das Illas Atlánticas, das Rías Baixas, e tamén polo arquipélago das Illas Sisargas, con colonias tamén importantes na Marinho, e algunhas colonias importantes como as de Coruña, Ferrol, Chile. A poboación ronda 46.000 parellas. Ben, como nestes núcleos poboacionais máis importantes, que son o Parque Nacional e as Illas Sisargas. Nas Illas Cíes, a patia amarela tiña unha poboación dunhas 4.000 parellas no ano 77, chegou a cadar un máximo próximo ás 22.000 parellas no ano 94, e desde entón experimentou un descenso moi continuado, moi pronunciado nos últimos 20 anos, até chegar á situación actual, na que no ano 2020 acadouse un mínimo histórico, unha cifra inferior ás 2.000 parellas. Nas Illas Ons temos un suceso moi semellante, non tan contrastado, porque a poboación nunca chegou a ser tan alta como a das Illas Cíes, pero vemos como a poboación medrou a partir da protección das colonias nos anos 80, até chegar a un máximo a comezos dos 2000, e na actualidade pois, está tamén nun proceso de recesión moi importante. O mesmo acontece en Sálvora, con máis de 7.000 parellas no ano 2008 e nunha poboación actual que non chega a 3.000 parellas. E no caso das Illas Sisargas, pois tamén coas pequenas diferencias entre anos, pero un proceso de descenso moi acusado que levou a pasar de 13.000 parellas no ano 92 a escasamente 2.000 parellas na actualidade. Ben, se nos concentramos neste gráfico que resume a tendencia das poboacións en toda Galicia, vemos como en todas as colonias, nos últimos 15 anos, 2015 a 2020, o descenso da poboación é marcadísimo. Neste mapa vemos resumido en que se traduce este descenso da poboación nas Illas Sisargas e no Parque Nacional. Vemos como nas Illas Sisargas descendeu a poboación en 12 anos un 69%, e nas Rías Baixas un 59% en escasamente 10 anos. Aplicando estes descensos a unha fórmula que calcula a taxa de crecemento anual, o que obtemos é que a taxa de crecemento anual da poboación de gaivota patia amarela é de un menos 9,3%, curiosamente, a mesma taxa para ambas poboacións, para as Illas Sisargas e para as illas do Parque Nacional. Esta taxa de crecemento anual negativa, o que significa en román paladino, é que cada ano que pasa temos un 9,3% menos de gaivotas das que tiñamos o ano anterior. Creo que non hai que ser moi versado en números para dar unha situación negativa para a especie, verdade? Ben, polo tanto, aplica estrictamente criterios da Unión Internacional para a Conservación da Natureza, que di que unha poboación debe ser considerada como vulnerable se sufriu unha reducción superior ou igual ao 50% na última década. Caso da poboación galega, a poboación galega de gaivota patia amarela a día de hoxe está na categoría de ameaza de vulnerable e debería gozar dese estatus de catalogación. Isto temos que ter claro para o resto da charla. A gaivota patia amarela en Galicia está ameazada e correspóndese coa categoría de vulnerable. Como está a situación noutras zonas de España e de fora de pois non existen demasiados datos actualizados, polo menos eu nas buscas que fixen non atopei demasiada información. Si sabemos que en Vizcaya sufriu unha reducción tamén importante de case o 50% nos últimos, entre 2007 e 2013. En Guipúzcoa tamén se dá esta reducción
a un ritmo menor entre o ano 2000 e 2013. En Menorca, bueno, parece que existe esa tendencia contraria, pero non nos últimos anos, sino que, bueno, a poboación doblouse entre o 83 e o 2009, pero non hai datos recentes da poboación, pero probablemente non está sufrindo este descenso que sí que están sufrindo as colonias cantábricas. E fora de Europa, curiosamente, temos a información, o dato do que está a suceder cunha especie próxima, como vimos anteriormente, a gaivota patia amarela, que é a gaivota arxentia, onde a poboación no Reino Unido reduciuse a metade entre 1993 e 2010. A poboación pasou de 700.000 parellas a algo máis de 300.000. E esta especie, que era tamén denostada pola sociedade británica e que existían innumerables campañas de control da poboación, agora é unha especie de conservación prioritaria. Esta situación un pouco de incerteza do que está a suceder coa gaivota patia amarela no conxunto de España leva a que na próxima actualización que se está realizando do libro vermello das aves de España, que está realizando a Sociedade Española de Ornitoloxía, a gaivota patia amarela con moita probabilidade vai figurar xa na categoría de case ameazada. Como vedes, é un chanzo a categoría que tiña anterior, que era de preocupación menor. Non é a categoría que ten en Galicia, o que lle corresponde a Galicia, que é a de vulnerable, pero sí que é unha categoría próxima a de estar ameazada. Se o estatus desta especie se confirma nos próximos anos, certas prácticas moi polémicas van ser dificilmente defendibles e incluso pasarán a ser directamente ilegais. Estou me referindo ao culling ou a destrucción e eliminación de niños de gaivota patia amarela en zonas urbanas, que se realiza en varias cidades de Galicia e de todo o Estado. E, por suposto, pois, prácticas moi, non sei como definirlas, moi fortes, como a que se produce en algunhas colonias naturais. Esta imaxe que tedes aquí é unha fotografía que tomei no ano 2013 na illa da Berlenga, en Portugal, onde está a maior colonia da especie en Portugal, con moita diferencia. O que vedes aquí é unha cuadrilla de gardas da reserva, eliminando con paus, destrozando os niños de gaivota patia amarela da illa. Por certo, de gaivota patia amarela e tamén de gaivota escura, que sempre hai algunha parella polo medio, non? Sen ningún tipo de piedade, por decir así, pois se destruen sistemáticamente os niños desta especie desde hai xa bastantes anos, non? Bueno, este tipo de prácticas, si se cambia o estatus da especie, pois desde logo pasarán a ser non innecesarias, sino directamente ilegais e indeseables. Ben, cales son as causas do descenso da poboación de gaivota de patia amarela? Antes de falar das causas do descenso, vou facer unha recensión, un pouco un recordatorio de cales foron as causas do incremento. As causas do incremento da poboación de gaivota patia amarela desde eses números primixenios aos números máximos que chegou a cadar a finais dos anos 90 estaban baseados na protección das colonias e no aumento da disponibilidade de alimento. Un aumento da disponibilidade baseado ao mesmo tempo na proliferación de entulleiras nas zonas costeiras e nun aumento na disponibilidade de descartes na pesca como resultado do aumento da pesca, da actividade de pesca extractiva. Ben, cales poden ser as posibles causas do descenso? Bueno, desde logo non é a desprotección das colonias, as colonias siguen protegidas, ademais, cada vez máis colonias están dentro de novas figuras de protección, como pode ser a Rede Natura 2000, é dicir, non existe un problema a priori de impacto da actividade humana nas colonias, e no caso do descenso da disponibilidade de alimento, o que son un descenso nos descartes de pesca, en principio, eu, por agora, o descartaría. Sabemos todos que as políticas da Unión Europea tenden, e xa hai normas establecidas para reducir ou eliminar directamente os descartes na pesca, pero, polo menos pola experiencia que eu teño, ademais é unha experiencia próxima, porque este ano estive embarcándome en distintos pesqueiros polas costas de Galicia, esas normativas aquí aínda non se están aplicando e sigue habendo descartes disponibles tanto da pesca con cerqueiros ou fundamentalmente de arrastreiros, e sigue habendo unha poboación importante de gaivotas que está acudindo a estas fontes de alimentación.
O que sí puido ter afectado a gaivota pate amarela foi a desaparición das entulleiras. Dos entulleiras de lixo urbano na costa de Galicia. Neste sentido, é moi interesante un traballo que realizaron compañeiros do Instituto Mediterráneo de Estudos Avanzados da Illa de Mallorca. Eles estudaron o efecto na poboación de gaivota pate amarela da illa de Sadragonera da conversión dunha entulleira nunha planta de incineración, creo que foi. Ben, eles o que viron é que o peche desa entulleira provocou unha reducción tanto no tamaño das postas, que pasaron de 3 a 2 ovos, como no volume dos ovos e na condición corporal dos adultos de gaivota pate amarela. Como resultado desta diminución na oferta de alimento, a poboación total da illa diminuiu un 30%. E os investigadores o que consideran é que esta poboación non é que desaparecese ou morresen as aves, sino que se tería desplazado cara a outras zonas da illa. A pregunta é que nos podemos facer vendo este estudio é se as gaivotas que faltan nas illas galegas están nas cidades, non? Poderíamos facer esa pregunta. A resposta directamente a isto é non. Como comentei anteriormente, a poboación, no momento en que máis gaivotas houbo nas cidades galegas, a poboación escasamente significaba o 5% da poboación total. E nos últimos anos o que vemos é que esta poboación urbana desde logo non aumentou e en moitas localidades tamén diminuiu un pouco en relación ao que está pasando tamén nas colonias naturais. Hai colonias cun descenso claro da poboación, como son as da cidade da Coruña, nalgúnas localidades, nalgúnas vilas máis pequenas, como por exemplo en Foz, directamente está desaparecida como nidificante, e noutras cidades, como por exemplo en Vigo, un pouco vendo o esforzo de captura de eliminación, perdón, dos niños de gaivota pate amarela nos últimos anos, podemos darnos un indicio para pensar que a poboación tamén se está reducindo. Vedes aquí o esforzo de retirada de niños de gaivotas de polos e de ovos desde o ano 2010 ao ano 2021, vemos como, bueno, nos últimos 6 ou 7 anos este esforzo diminuiu de maneira moi importante. Hai cada vez menos niños que retirar. Ben, volvendo ás causas do descenso, tiñamos que, efectivamente, esta desaparición das entulleiras puido afectar a poboación, pero non podemos descartar a entrada en escena de novos factores de ameaza non identificados. Entre eles, un que, desde logo, debe ser moi importante nos últimos tempos é o que vimos denominado como síndrome paralizante. E que é o síndrome paralizante? Bueno, pois unha especie de andacio, unha zoonose, unha enfermidade de orixe descoñecida. Esta fotografía deste exemplar que tedes aquí é unha gaivota pate amarela afectada por este síndrome nas Illas Isargas no ano 2017. Esta ave estaba viva, morreu minutos despois de facer esa fotografía. O aspecto, a sintomatoloxía que presentan estas aves é, bueno, de estar tremendamente debilitadas. As aves están débiles, deixan de alimentarse, deixan de sair a buscar alimento e entran nun deterioro progresivo que as leva pois, a morte. Bueno, é moi típico velas pois, coas as descolgadas, agachándose e pouco a pouco deixando ladear a cabeza até que finalmente morren e moitas delas ademais envoltas nunha especie de diarrea bastante desagradable de ver, verdad? Ben, as análises que se fixeron, que tampouco foron demasiadas, pero algunha análise se fixo por parte da administración para intentar dilucidar que estaba a pasar con estas gaivotas, son contradictorias. No ano 2019, o Parque Nacional descartou que a mortalidade fose debida ao botulismo ou a toxinas mariñas, que era unha das causas que se aducían como máis probables para explicar esta enfermidade. O botulismo é unha enfermidade moi típica das aves mariñas, afectalle moito, sobre todo nas colonias e en época de nidificación, e, bueno, pois era lógico pensar que pudera haber pois, unha serie de anos concatenados con unha infección importante desta bacteria que podería provocar estas mortalidades. Pero, bueno, estas análises que se fixeron no Parque Nacional descartaron esta posibilidade. Sin embargo, e isto é noticia desta semana, este verán, apareceron moitas gaivotas mortas, 337 no encolo de Vilagudín, na provincia da Coruña. A Xunta analizou
estes cadáveres, algúns destes cadáveres, e concluiu que foi un brote de botulismo. Isto é unha noticia desta última semana. Por lo tanto, bueno, pois hai uns estudos que apuntan ao botulismo e outros que non. Neste sentido, eu que non son epidemiólogo nin veterinario, o que fago é buscar información nas fontes máis rigurosas que podo atopar. Non son amigo dos blogs, a verdade, pero hai un blog que para mí é unha excepción, e este blog de Fitopasión, redactado, elaborado por Francisco Rodríguez, que é un investigador do IEO de Vigo, que é un blog estupendo, no que colga unha información do ano 2020 moi ben elaborada, moi detallada, que recomendo a todos os que teñades interese, se non o coñecedes, que entredes neste blog e vexades. Este home, pois, explora todas as posibilidades que poderían explicar a mortalidade de gaivotas, xa neste caso non só en Galicia, sino nas costas tamén de Portugal e no Mediterráneo. No Mediterráneo, ademais, as opinións doutro investigador do IE Málaga, que é Salvador García Barcelona. Este home, pola súa conta, empezou a recoller gaivotas afectadas polo síndrome paralizante nas costas de Málaga, neste caso, maioritariamente gaivotas escuras. O que fixo este investigador foi recoller estas aves debilitadas, leválas para a súa casa, darlles de beber, darlles suero e darlles peixe, e creo que conseguiu recuperar prácticamente a metade destas aves. A base de moita paciencia, a metade das aves recollidas foron liberadas ao medio natural. 5 minutos, Álvaro. Este blog ben repite unha publicación que é unha tese elaborada por unha investigadora portuguesa da Universidade de Lisboa que estudiou o síndrome paralizante nas gaivotas no sur de Portugal. Estudou 148 gaivotas recibidas na rehabilitación de fauna salvaxe do Algarve que presentaban os síntomas máis comuns como parálise parcial, cloaca flácida, comportamento deprimido, mal estado xeral dos individuos, deshidratados e consumidos, un pouco, as características que vos explicaba no caso de Sisargas, e dos cales só sobreviviu a metade das aves que intentaron recuperar. Pois as análises que realizou esta muller non conseguiron revelar o responsable do síndrome, a pesar das múltiples posibilidades analizadas. Estudou desde a posibilidade de que ese síndrome fora causada por aspergilose, salmonelose, sarcocistose, botulismo, intoxicación por metais pesados, pesticidas, falta de vitamina B1 e toxinas de microalgas, e non chegou a ningunha conclusión rotunda. Isto ven un pouco a resumir a dificultade de determinar que lle está a suceder a poboación de gaivota patiamarela local. Como investigador, a mí me parece un dos aspectos máis apaixonantes e máis interesantes de investigar que pode existir a día de hoxe coas aves en Galicia, e coas aves mariñas en particular. Ben, agora xa un pouco dunha maneira un pouco máis distendida e para contar algo tamén das cousas que se poden facer aquí, vou poñer un exemplo de... Álvaro, restanos 5 minutiños, vale? Moi ben, xa remato, gracias. Un pouco un exemplo de cal pode ser a magnitude do problema en Galicia. Isto que tedes aquí son as Illas Sisargas, o arquipélago das Illas Sisargas na Coruña, e na actualidade as Illas Sisargas contan con prácticamente só un camiño viable de recorrer, que é o camiño que vai desde o Peirao até o Faro, que ten unha longitude exacta de 1 kilómetro. Ben, eu, no ano 2017, o que fixen foi contar as gaivotas que atopaban mortas ou moribundas afectadas polo síndrome nunha banda no propio camiño e nunha banda de 2 metros a cada lado do camiño, collendo, polo tanto, unha banda de 6 metros de prospección. 6 metros multiplicado por 1000 metros son 0,6 hectáreas. 6.000 metros cadrados. Ben, e logo o que fixen foi extrapolar esta densidade de aves afectadas polo síndrome a totalidade da Sisarga maior, exceptuando a zona central, que é unha zona de vegetación moi alta no que non cría a gaivota, obtendo un total de unhas 29 hectáreas de extensión. E asumindo, o cal é moito asumir, pero xa digo que esta é unha estimación, con todas, que se pode coller con todas as precaucións que queirades, pero unha estimación da mortalidade no total da illa. Ben,
extrapolando esa mortalidade nesa banda de 6 metros ao total da superficie da illa ocupable pola gaivota patia amarela, teríamos que nese ano 2017 podía haber 580 cadáveres de gaivotas amarelas na Xisarga Grande. Isto traducido a superficie ocupable polas dúas illas das Xisargas nos daría unha cifra próxima ás 800 gaivotas mortas nas illas, nun ano. Por lo tanto, estamos a falar dúas mortalidades moi importantes que poderían explicar as cifras e as tendencias poblacionais que vimos anteriormente. Xa para rematar, algúns colegas opinan que o que está a suceder é unha readaptación da poboación a uns niveis previos á aparición das novas fontes de alimento. É dicir, que as gaivotas estén volvendo aos números que tiñan antes de esa explosión demográfica facilitada polos recursos alimenticios que lle proporcionou o ser humano. Bueno, isto é unha posible explicación, podería ser, pero eu pregúntome canto pode durar no tempo os efectos do peche das entulleiras. Non? As entulleiras das que se alimentaban as gaivotas pola costa galega, bueno, moitas delas levan máis de 20 anos pechados. Non? Entón, personalmente creo que é un pouco difícil aducir que esta siga sendo a causa principal de descenso da poboación. Ademais, temos o caso da gaivota escura, que é unha especie que non come lixo, ou polo menos non na medida da gaivota patia amarela, que está descendendo igualmente en Galicia até o punto de que na actualidade pois, está, se non ao borde, moi próxima á desaparición como especie reproductora. E ademais hai que ter en conta que algunhas colonias, por exemplo, de maneira moi importante a das Illas Cíes, xa están por debaixo dos números que tiñan antes da aparición das novas fontes de alimento. É dicir, hai un factor ou varios factores que están facendo que a poboación descenda por debaixo incluso dos números privixenios que existían antes de que o ser humano viñera a trastocar todos os tamaños e todas as tendencias poboacionais da especie. Como conclusións, a gaivota patia amarela está ameazada en Galicia, corresponde a categoría de ameaza de vulnerable, e isto temos que ter moi claro. É preciso cambiar o seu estatus legal e revisar as políticas de manexo das poboacións, e estou me referindo directamente ao culling, a eliminación de niños dos tellados das cidades e de noutras localidades. O seu estatus a nivel estatal é preocupante e vai figurar xa como case ameazada. Para determinar se esta catalogación é correcta ou debe de avanzar un pouco máis, é urxente facer un novo censo da poboación estatal que renove os datos que temos, que son xa do ano 2009, o último censo estatal. Compre determinar as causas do descenso, especialmente investigar a orixe do síndrome paralizante e analizar o seu impacto na poboación. E, finalmente, por parte de todos, tanto da administración como dos investigadores e como da cidadanía en xeral, hai que deixarse de presuizos e demostrar máis interese por esta especie que está atravesando un momento moi delicado a nivel de poboación. Obrigado. Pois moitísimas gracias, Álvaro. Moi interesante e realmente preocupante o que está pasando coas gaivotas patiamarelas. Esperemos que a xente se anime a investigar e que demos pronto coa causa do que pode estar a ocurrir con elas. Empezamos para o debate da última hora da tarde, onde todas as preguntas que nos están a pasar ahora polo YouTube, pois todas ou a maioría delas intentaremos transmitir no debate. Moi ben, perfecto, vémonos pola tarde.